A Casa da Cultura do Carballiño foi o lugar elexido polo Partido Popular para celebrar os seus actos de campaña na provincia de Ourense. A número 1 ao Congreso dos Diputados, Ana Vázquez reivindicou o compromiso do candidato popular Alberto Núñez Feijóo coa provincia de Ourense. No mitin tamén interveu o actual presidente do Partido Popular de Ourense, Manuel Baltar, quen remarcou a consecución do terceiro deputado, o gran obxectivo que se marca o PP ourensán nas eleccións xerais co apoio da comarca do Carballiño. Unha campaña chea de ilusión na que hoxe mesmo quedan 15 días, que son 360 horas, para que España dé un xiro de 360 grados cun presidente de Ourense, con Alberto Núñez Feijóo. E ademais, aquí hoxe no Carballiño, o Partido Popular non podía faltar a esta cita, despois dunha campaña das municipales que estivo moi pegada a esta, porque así o quixo o que vai ser expresidente do goberno, Pedro Sánchez, pero nós temos propostas, temos un candidato magnífico e temos ganas de volver a España credibilidade e, sobre todo, volver a poñer en marcha a economía. Por iso o Partido Popular de Ourense presenta listas ao Congreso e ao Senado coas mellores persoas para representar os intereses da veciñanza. Ninguén dubida que vamos a gañar as eleccións e temos un objetivo claro que conseguir 3 deputados e 3 senadores. Isto creo que vai ser posible, o fixemos no pasado e hoxe pois temos a oportunidade de darlle unha gran alegría a un ourensán. Nunca tivemos un escenario como este, que alguén de Ourense fose presidente do goberno e en esta ocasión cos votos de Carballiño, cos votos da comarca de Carballiño e cos votos de Ourense irán a esa gran cantidade de sufraxos que terá o Partido Popular e que garantizará a presidencia de Alberto Núñez Feijóo como presidente do goberno de España. Ademais de Baltar e Ana Vázquez, tamén acudiron ao acto os demais candidatos ao Congreso e ao Senado. O conselleiro Julio García Comesaña, en representación do Partido Popular de Galicia, e o presidente local do PP do Carballiño, Arjimiro Marnotes, entre outras caras coñecidas.